que desta poboación atendida, fijarvos, a media de ingresos era de 392 euros mensuais. E o 20% tiñan ingresos cero. E desta poboación, o 60% tiñan menores ao seu cargo. Por lo tanto, cando falamos de 11.300 persoas que foron atendidas por Cáritas e que nos falan que estaban baixo o umbral da pobreza e que tiñan estes ingresos que acabo de decir, isto quere decir que en zonas urbanas como a pode ser a de Vigo hai unhas bolsas de pobreza altísimas que teñen uns ingresos, e agora falaremos dos ingresos feitos a través das institucións públicas, que é un pouco que se nos pide aquí que tamén falemos de por onde deberían vir estas cousas, pois de 390 e pico euros. E todas e todos os que estamos aquí sabemos como está o tema da carestía da vida, sabemos o que costa o aluguer dunha vivenda e sabemos o que costa poder sobrevivir en un contexto no cual hai este sector de persoas que viven en Vigo con estas cantidades mensuais. Pero isto, había que decirlo, isto non o dice Cáritas, que son dos datos do Estado. En Vigo, normalmente, os últimos datos que se van generando, que van cambiando de vez en cando, hai uns índices de paro que superan sempre o 25% da poboación. Pero a este 25% da poboación en edade de traballar que está parada, hai un número importantísimo de persoas que están traballando poucos días a semana, poucos días ao mes ou poucos meses ao ano. E despois, moitas destas persoas están traballando de forma casi esclavista, sin contratos, traballando por horas, recibindo, eu comentaba antes con unha compañeira que eu coñezo a unha muller que está facendo limpieza nunha casa e cobra 3 euros a hora. E, por tanto, digamos que podíamos seguir poñendo exemplos e máis exemplos do que está pasando. E sigo dicindo que os análisis que fai todo o mundo, aparte do que poden facer os partidos políticos que nos gobernan e que dan datos de que van a seguir traballando para que isto mude, pero os economistas dicen que se non cambia o reparto da riqueza do mundo, se non cambia a forma de repartirse a riqueza, isto non vai a mudar. Isto non solamente vai a seguir sendo así, sino que vai a ir a peor. E, por lo tanto, sería bo falar un pouco de que fan as administracións públicas ante estes sectores da poboación. Ademais de que descansan no traballo solidario que fan as ONGs, teñen unha serie de recursos que eles mesmos saben que son totalmente insuficientes. Por exemplo, en Galicia, a Comunidade Autónoma, ten estes programas do que é a Renta de Integración Social de Galicia, que é a RISGA, que anda alrededor dos 400 euros mensuais, que despois van subindo un pouco máis ou baixando dependendo de outras características que teña a persona demandante da RISGA. Sabemos que a RISGA só poden recibir as persoas con ingresos cero e que non vivan nun entorno, nun contorno donde haya outra persoa con ingresos, porque senón non poden recibir a RISGA. Bueno, pois anda alrededor de 400 euros aproximadamente. Para conseguir a RISGA, unha persona con ingresos cero, que aquí en Vigo que era, pense que debe ir a unha institución pública, a vía das administracións públicas e ir a través dos concellos, porque así está programado. Por eso antes decía que teñen competencias compartidas Xunta de Galicia, concellos, as comunidades autónomas teñen competencias compartidas en materias de acción social. Bueno, pois unha persona en Vigo normalmente que está con ingresos cero e se ve nunha situación moi precaria, moi necesitada e con unha situación algunha veces dramática, vai a un recurso da administración pública entrando pola porta de entrada, que sería por unha UTA, unha unidade de traballo social do Concello de Vigo, pode tardar aproximadamente en ter unha primeira cita aproximadamente un mes como mínimo. Normalmente tardan un mes en ter esa primeira cita. Despois de ter esa primeira cita dun mes,
moitas veces a xestión da Risga chega a superar o entorno de 3 meses, 6, 8, e nós coñecemos e temos testimonios de persoas que tardaron 9 meses en entregar toda a documentación que lle fora útil para poder recibir esa axuda. Entón, cando tes unha renta de integración social para sectores de persoas con ingresos cero, tiña que haber unha porta de entrada de urgencias sociales que tiñan que poñelas en marcha os concellos, como unha vía inmediata. Por iso antes comparaba a sanidade pública como a sanidade pública. A sanidade pública ten urxencias, hai listas de espera tamén, hai camillas nos pasillos, pero as persoas entran por unha porta no momento que se atopan mal e aquí e agora reciben algún tipo de tratamento ou diagnóstico. Sin embargo, no tema da pobreza severa destas persoas con ingresos cero, tardan... Canto me quedo? Non vou falar, vai sabendo... Non te preocupes. Perdón. Bueno, entonces, para poder gestionar esa renta de integración social, está pasando esto en esta cidade. Por que o Concello de Vigo, para mí me daría o mismo falar do Coruña, e xa digo, e o de Madrid, porque a nós, cando facemos estas críticas, o alcalde ou a Concelleira de Políticas de Benestar Social nos dice que miremos para Coruña, nos miramos aquí porque somos de aquí, vivimos aquí. Se estuviéramos en Madrid estaríamos facendo o mismo, se estaríamos en Jaén o mesmo. E, por lo tanto, nos rechazamos ese nepotismo político no cual te dicen e non sei onde é peor. Aquí e agora hai que atender as persoas que viven con ingresos cero. Estas unidades básicas de acción social que ten o Concello de Vigo está atendido por moi poucas traballadoras sociales e personal auxiliar. Viven altamente estresadas, desmotivadas. Bueno, digo isto desmotivadas porque con algunhas que falas xo contan. Hai un alto índice de baixas porque non soportan a presión destas persoas que queren, que necesitan delas e non as poden atender ca calidade que estas traballadoras sociales quixeran poñer a disposición destas persoas. Hai unha legislación autonómica que fala das UNIs, que non serían unidades de traballo social, sino que serían unidades multidisciplinarias nas cuales tendría que haber traballadores sociales, educadores sociales, asesores laborales, podría haber abogados, psicólogos. Debería haber un equipo multidisciplinar que, cando eu son unha persona empobrecida, que cheguei a tal situación, que levo tempo, meses ou anos así, necesito unha atención integral. E, por lo tanto, necesito que me atenda un equipo que me vai a facer un seguimento durante un período de tempo, mentras non podo ser eu autosuficiente. Por lo tanto, temos que ser moi críticos cas políticas de benestar social que está facendo o Concello de Vigo e a Xunta de Galicia, e que, xa digo, teñen competencias compartidas, pero en estes temas se levan mal. Hai outros que se van regular, e en outros non teñen problemas en facerse fotos xuntos, pero cando teñen que falar de políticas sociales, entonces se leva mal ou non se falan. Traballar ou estar no entorno das persoas empobrecidas, a verdad que é duro, é durísimo, porque escoitas, coñeces situacións que son realmente dramáticas. Nos o que decimos é que se non somos capaces de facer visible o que está pasando en zonas urbanas como Vigo, onde hai estas necesidades e non se resolven ca presión política, e aí tamén eu quería chamar a atención, o fago como autocrítica porque eu son socio dunha asociación de veciños, son socio dun sindicato, estou organizado e, sin embargo, non vexo en estes momentos que estas organizacións de carácter sindical e político, o tema da pobreza parece que non importa moito. Se fala moito de políticas de benestar social, pero cando hai que facer testimonios destos fuertes que últimamente son moi mediáticos, non vexo estes representantes, meus representantes, non o digo como un desprecio hacia eles, porque me sinto parte de,
e me sinto dolido, ferido de que non teñan esa capacidade de o mismo que fan cousas moi visibles por outros temas, porque no tema da pobreza non consiguen poñelo como un tema prioritario. As asociacións de veciños, os sindicatos, os partidos vellos e os novos partidos deberían de empezar a ter en conta de que hai que transformar esta sociedade e dar unha resposta desde as institucións á pobreza. Para ir concluindo, habría que decir ou falar, e a mí me gustaría que de cara ao futuro se pudera teorizar sobre isto, unha palabra que últimamente non sei por qué, pero me atopo moi cerca dela, porque casi muitas veces como activista social, ou non sei como chamarme, ou que seña, me sinto desa parte que se denominou, que se coñece, que se teorizou, que se teoriza, que o lumpen da sociedade. Cada vez ese lumpen é maior, vai a ser maior, e vai a seguir sendo lumpen. Creo que había que intentar achegarse a ese lumpen para que siga denunciando o que está pasando e visualizando o que lles pasa. Pero aí tamén había que falar do problema que teñen as persoas moi empobrecidas. Por unha banda, as persoas moi empobrecidas que teñen estas carencias, que están endeudadas, que non chegan ao final de mes, que teñen fillos en situación moi precarias, moitas veces ou normalmente se esconden, teñen medo, teñen vergoña, non queren denunciar a súa situación, non queren que se enteren os seus familiares. E, por tanto, son unha poboación que eles mesmos se ocultan, por decirlo de unha maneira. E, por outra banda, as administracións públicas, algunhas ou a maioría, tamén os convirten en poboación oculta. Políticamente, intencionadamente, os convirten en poboación oculta. Onte, o noso colectivo, os Niguense, a RSP, facíamos un acto simbólico na farola de Urzaiz, dicindo que, bueno, era o día das inocentadas, este tema cultural que na nosa sociedade, facer bromas máis ou menos pesadas, inocentadas, e nós o que dicíamos é que durante este ano o alcalde de Vigo lle facía moitas inocentadas á poboación porque había mentido ou dado datos falsos da realidade do que está pasando un pouco ao redor da pobreza. E, bueno, fixemos cos muñequiños estes clásicos que estaban na espalda e poñendo esas inocentadas que o alcalde de Vigo nos facía a poboación. Sale, hoxe, na propia prensa, no Faro de Vigo, sale unha foto con ese acto. E, ao lado mismo, salen de novo, vamos a decir, as falsedades do alcalde de Vigo milbalado desa foto. E foi a única foto que conseguimos dese acto que fixemos onte. Bueno, pois tamén en este sentido, decir que hoxe as administracións públicas teñen unha capacidade moi grande de non deixar que a prensa sea libre. Porque, se colledes a prensa últimamente e vedes a cantidad de páginas pagadas por as administracións públicas de autopropaganda partidaria, é lamentable. Sin ir máis lexo, hoxe collemos a prensa de hoxe e eu entendo por que non sale nada nos periódicos en que non saliu unha foto dese acto. Porque hai páxinas enteiras pagadas por o Concello de Vigo de publicidade para felicitarnos, para decir que somos unha cidade fermosa, un pouco todo isto. Entón, a mí sí que me gustaría, non sei se en esta mesa, despois do que vais a falar, pero tamén de cara ao futuro, empezar a pensar ou a reflexionar ou a teorizar se é posible que de cara ao futuro fóramos quen de organizar o que o propio Marx teorizou sobre o lumpen, que seríamos sectores que non pertenecen ao proletariado, que se consideran os pobres, os mendigos da sociedade, e que se lles considera sempre unha clase social que non é capaz de ser transformadora. Pois eu o sinto, incluso poñer en cuestión esa teoría de Marx, neste caso, de que temos que
buscar fórmulas que permitan motivar as persoas máis empobrecidas da nosa sociedade de que paga a pena organizarse para transformar a sociedade. Na medida en que un conta o que lle está pasando e se denuncia públicamente e se presiona, eso en cadena vai conseguindo que se podan atopar de cara ao futuro posibles alternativas. Alternativas que para nós pasarían sempre que haya unha lei claramente recollida a nivel estatal, a nivel autonómico, a nivel municipal, que permita que a pobreza ten que ser necesariamente atendida por as administracións. Ao marxen que, mentras isto non o faga a administración, é respetable, eu, desde logo, o respeto moito, as ONGs que están dando respostas e tapando esos ocos que están deixando a administración. Pero ten que ser a administración de cara ao futuro, porque senón, esa justiza social que tanto reclamamos non vai a chegar se non é por esta vía de poñer en igualdad de condicións que está a sanidade pública con todos os defectos que poda ter, a educación pública con todos os defectos que poda ter, tamén a atención da justicia social. Pero non sei se se debe de chamar benestar social ou justicia social. A mí me parece máis correcto justicia social, porque as administracións públicas teñen a obriga de atender, de proteger, de cuidar, de mimar, de empatizar cos pobres do noso entorno. E nada máis, porque creo que falei xa moito tempo, e nada me para. Ben, agora paso a presentar ao compañero Benito Santos, que se xuita, cura e obreiro, é unha persoa moi comprometida, que foi sindicalista, foi un traballador que estivo nos asteleiros, naquelas loitas famosas na época da reconversión, que estivo moi activo tamén no mundo sindical e no mundo do activismo de base, e que preside a Asociación Fernando Ollos, e vai facer unha intervención tamén sobre o tema do activismo social, a pobreza e a resposta desde as organizacións de base cara ao problema da pobreza. Pois gracias pola invitación. Sempre se di de que cara ao mundo hai que pensar as cousas globalmente e actuar localmente. Antón subrayou moito esta segunda parte e me alegro. Eu tamén teño datos e apreciacións, pero tamén quero resaltar un pouco este ámbito máis global, máis mundial. Fálase moito da globalización e da mundialización. Por exemplo, no ano 2001 ao 2015 falouse moito e traballouse nese tema polos obxectivos do milenio e conseguíronse avances, sobre todo no tema da fame e en outros temas, sanidade, etc. Pero queda moito por andar. Entonces, volveu a montarse outro proxecto, Obxectivos de Desenrolo Sostible, que son un pouco a retomar esa pretensión dos obxectivos do milenio, concretizados en parte, etc. Pero así, por exemplo, por encima, o número 4, leo así a columna da dereita, fala da educación de calidade, un tema que se desenrolou bastante ao longo destes últimos 15 anos, pero que queda moito por facer. No número 8, do traballo decente e o crecemento económico, un crecemento económico que favorezca a todos. No número 12, produción e consumo responsables, que nos afecta a todos, ao primeiro mundo, ao segundo, ao terceiro, a todos. O número 16 son 17 puntos, o número 16, paz, xustiza e institucións sólidas. Estamos moi lonxe deso, é unha utopía, pero é algo
a ter moi en conta, a insistir moito, tanto a nivel global, como decía, como a nivel local. A globalización é un feito, pero o logro dos obxectivos, como decía, é unha utopía. Non deixan de ser un desexo e polo que se fai pouco esforzo así en conxunto por conseguilo. As cousas non van ben, o sabemos todos. Unha maioría da poboación son víctimas da falta do traballo, da explotación, da precarización, da pobreza, da violencia, da marxinación. Unha minoría, poderosos, políticos, financeiros, están atrapados no afán de enriquecemento, en plan de depredar os medios sociais e os medios naturais, sin preocupación polas consecuencias que iso leva consigo, e que son nefastas. Vemos con moitos países pobres están sendo expoliados, contaminados e privados de posibilidades que podían ter, ou que tiñan xa, esas poboacións que son apartadas dos seus territorios, ou que se dedican aos terreos. Outro día había unha cousa sobre Argentina, Brasil, sobre produtos donde os fan a base de fumigar con auténticos venenos, subindo o número de cánceres de unha forma terrible. Ben, eso se está producindo aí. Os medios se informan, pero non se preguntan polas causas da situación. Mais ben fomentan o individualismo, a indiferencia, a resignación, e sabemos todos que sirven a que nos sustentan, a que nos pagan, os seus amos. É necesario fomentar o espírito crítico, o sentido organizativo e de loita. A unión fai a forza. É imprescindible fomentar esa unidade e ter ese valor. Nun artículo, Vicente Navarro fala do desemprego ou do emprego precario, fala da pobreza, fala da marxinación. E el di que existe unha percepción desa realidade. Incluso se pensa de que a tecnoloxía pode suprimir o 50% dos postos de traballo. O sea, se chega a aventurar esa hipótesis. Prodúcese, ademais, a sustitución de medios habituais hasta ahora por técnicas distintas, digitais, etc. Pero se pregunta si se dá de verdade esa situación no mundo do traballo. Fixándose, apoiándose nun académico, nun economista, Dean Baker, di que as causas da precarización non son as tecnoloxías, senón as políticas. En concreto, a gran debilidade, añadido, a gran debilidade do mundo laboral, a intervención do Estado, do mundo empresarial, xogan aí un papel moi importante. As causas políticas son determinantes en esa situación. Fala, por exemplo, de que despois da Segunda Guerra Mundial había moita necesidade de crear bens, de edificar, de mil cousas. Entonces, eso empoderou aos traballadores e realmente tiveron forza, foron aumentando os salarios, os medios, e, polo tanto, tiñan poder. Pero iso creou a resposta no mundo do capital, sobre todo máis tarde xa, co neoliberalismo de Reagan, da Thatcher, e o que primaba eran os beneficios e as rendas do capital.
coa conseguinte creación do precariado, do paro e dos salarios máis baixos. Entón, él dice, en que quedamos? Realmente as áreas informáticas van a producir esa precariedade, van a producir esa supresión dos postos de traballo. Dice, por exemplo, de que en Estados Unidos ese sector representa o 10% do Produto Interior Bruto, por lo tanto, unha décima parte, unha parte relativamente pequena. E, sin embargo, hai áreas que están medrando enormemente, como son os servicios sanitarios, a educación, a vivenda, que representan o 60% do Produto Interior Bruto. E quedan servicios sociais e servicios verdes que teñen tamén unha perspectiva moi positiva e de creación do posto de traballo. As novas tecnoloxías, según él, crean paro, pero crean traballo. De alguna forma compensan a destrucción dos postos de traballo. A gran precariedade di que ten moi pouquísimo que ver coa situación que se produce. O eixe de esa situación a ve no enorme poder que ten o mundo do capital frente ao mundo do traballo. É como unha contrarrevolución neoliberal e que ten esa enorme influencia sobre o mundo, sobre a economía. O determinismo tecnolóxico di el que non é tal, e que aí o que se ocultan son causas políticas que non deberían ser aceptadas e que son en realidade as causantes da precariedade. Fala, por exemplo, como nos países do norte de Europa están moito mellor, porque, ademais da mentalidade máis seria e máis social, hai partidos socialistas, partidos de izquierda, con moito máis poder, con moita máis forza, que posibilitan tamén esa realidade. Os traballos máis cualificados, di él, que en todo o mundo ofrecen máis resistencia, fanse máis imprescindibles, e, por lo tanto, teñen máis poder, como un elemento a ter en conta. Os menos especializados están máis indefensos, pero, por outra parte, dice que é bo que meter robots, tecnoloxía, que iso é positivo, para evitar a dureza do traballo, a enorme dureza de moitos postos de traballo. Pensemos no automóvil e pensemos en outros moitos sectores. A película que vimos antes donde era realmente un acogotar as persoas, un exixir unha produción a medida que iban pasando os anos e os traballadores se facían maiores e era máis difícil lograr esa produción. Bueno, pois isto él considera de que é positivo que haya unha tecnificación, pero isto terá que ir compensado con menos horas de traballo, con sueldos dignos para todos. É importante disminuir as horas de traballo e crear máis traballo, e sobre todo ter en conta e potenciar esas áreas, como decía antes, dos servicios sociais e dos servicios verdes. É unha opinión deste gran economista, pero a mí me parece que dá luz para posibles comportamentos, e sobre todo para a izquierda social, para traballar en este sentido. Un feito constatado é que o sistema neoliberal actual agranda as diferencias e a desigualdade. En Europa non somente se reduciu, como se pensaba durante este período de 15 anos, 20 millóns de pobres, senón que se aumentou, se incrementou a pobreza en Europa. E son actualmente 123 millóns que están en risco de pobreza severa. Os máis afectados, nunha fonte de Cáritas,
son os desemplegados de larga duración, os traballadores pobres con traballo precario, as familias neoparentais, pobreza infantil, dice que é o 28% en Europa, por lo tanto, un de cada 3,5 dos nenos pois están en ese umbral da pobreza. Inmigrantes e refugiados, bueno, e as carencias pois están un pouco a vista de todos en todas partes e tamén entre nós. Comida, aluguer, hipoteca, gastos comuns de luz, de agua, de comunidade. Esta é unha loita diaria, sobre todo pois locales de Cáritas, de Cruz Roxa, as parroquias, etc. E ademais vai en aumento, por desgracia. Quizá a xente tamén se sinte máis libre e máis animada a solicitar axuda, non? Antes, moitas veces, a xente pasaba moita necesidade e parece que a vergonza que se impoñía en moitos casos, non? Bueno, as consecuencias veñen das malas prácticas económicas concretas, da práctica bancaria, da falta dun sistema financiero que procure o ben común, da devaluación salarial, coa disculpa da reactivación económica, de que o empresario ten que ganar e ten que ganar o máis posible para autofinanciar a innovación, etc. A desigualdade da distribución, a frecuente corrupción, a liberdade dos políticos para asegurarse soldos elevados, privilexiados, a desregularización dos dereitos económicos e laborais dos traballadores. Isto todo, pois, que vai incrementar a pobreza e incrementar a violencia e esa loita pola riqueza e polo poder vai agravando esa violencia que digo. Lle preguntaba a unha africana que viña cos nenos para Europa como ante tantos peligros e tanta morte ela aínda tiña ánimos para intentalo. E decía que a pobreza mata, por lo tanto a morte como que xa tiña aí á porta, non? E no camiño, en todas partes. Os mortos no Mediterráneo no ano 16 se di que foron máis de 4.000. Nunha semana houbo 850. Nos últimos 10 anos suman, un dato que anda por aí, suman 26.000. Como erradicar a pobreza? Somos a primeira xeneración capaz de erradicar a pobreza, pero depende dunha decisión política de todos, dos gobernantes, dos partidos e do público en xeral. No ano 2004 naceu aquel partido que eu non sei se sigue existindo, que lle chamaban o PUN máis J, con este objetivo precisamente, de erradicar a pobreza, o Partido por un Mundo Máis Xusto. O Risga, xa falou Antonio antes diso, este ano en Vigo, de xaneiro a outubro, esa renta de integración social lle foi concedida a 2.833 persoas, con ese estar detrás de outra moita xente que vai a vivir desa axuda, non? E que supón o aumento só en 10 meses de 600 en relación ao ano anterior. 600 máis este ano en 10 meses que os 12 meses do ano anterior. En toda Galicia están cobrando Risga, aínda que aí hai vaivéns, bueno, por os plazos, por toda esa organización. En Galicia están cobrando 13.330 persoas. Hai un autor, Enrique Lluc Frechina,
doutor en Economía, licenciado en Dereito, con empleos públicos na comunidade valenciana, etc., que fala das rentas de cidadanía e da xustiza social desde o ben común. Bueno, é partidario de fomentar esta idea, ¿no? Que se leva falando xa uns anos, de que haya rentas de cidadanía, que haya rentas mínimas, que haya rentas básicas. Hai países que o están poniendo en marcha. Se fala, por exemplo, de Finlandia, de unha renta básica de 850 euros, dos Países Baixos de 1.200 a 1.600 euros, según circunstancias, e que significaría unha revolución nas sociedades de hoxe, pero que vai a, si se vai implementando, si se vai logrando, vai a ser realmente lento, non? É difícil. Bueno, decir tamén que a desigualdade nas últimas décadas constatamos que a globalización e a mundialización deu lugar a grandes desigualdades. As multinacionais e grupos financeiros enriquécense esquilmando. Se lles facilita incrementar as desigualdades. Consiguen unha maior produción con man de obra máis barata. Impoñen políticas favorables aos seus plans de incrementar as súas ganancias. Este reparto desigual e injusto causa pobreza, marxinación e morte, como decía antes, e moita violencia. Provoca as migracións, as guerras, os refugiados, logo temos as consecuencias dos CIEs, por exemplo, os centros de internamento, que son auténticos campos de concentración, provoca a prevención cultural de considerar os outros como rivais, como enemigos, ou crea actitudes resignadas, sumisión, falta de sentido crítico. A confianza ponse no éxito persoal e social e non nunha vida solidaria e comprometida. Isto nos está dicindo que hai que rebelarse contra ese prototipo de mundo que nos leva ao fracaso, que nos leva á decadencia, que nos leva ao exterminio. Pero se vai vivindo así, por etapas, sin medir suficientemente as consecuencias da organización económica mundial. A evasión de impuestos é un factor clave na desigualdade e teria que ser algo a vigilar e a defender con todas as forzas. Por exemplo, a complicidade que se dá entre os gobernos e as empresas. Teño este dato, por exemplo, de que as autoridades de Luxemburgo, hai agora un par de anos, sendo Jean-Claude Juncker primeiro ministro, agora é o presidente da Comisión Europea, algo indigno, algo terrorífico. Este home, sendo primeiro ministro, acordaron con 300 multinacionais, sabemos que Luxemburgo é un paraíso fiscal, acordaron con esas 300 multinacionais impostos próximos ao cero. E teñen nese paraíso fiscal 300.000 millóns en contas offshore para favorecer a todo ese mundo empresarial, económico que está alrededor desa realidade. E que este home agora pase a ser primeiro ministro da Unión Europea é unha contradición terrorífica. Que pode facer ese home? Que sentido social pode ter esa persona? Vou rematando, hai signos de esperanza.
Os da OA temos unha revistiña, se queredes coller algunha despois, que titula precisamente o último número de decembro A esperanza en el futuro. Ven un pouco este título dese congreso que tiveron en Roma, o terceiro congreso social mundial no Vaticano. O ano pasado foi en Santa Cruz de la Sierra, en Bolivia, o ano anterior había sido en Italia, no Vaticano tamén, en torno ao Papa. Algúns consideran como o primeiro activista do mundo hoxe en día, non? Pola súa postura. A ver, que perdí un pouco o fío. Bueno, entonces hai unha serie de signos de esperanza en toda esta situación. Teño aquí un documento que estivemos onte presentando tamén ali en Santiago, na Plaza do Toural. Si queredes logo levar un, pois levádelo. Documento da paz, cada ano un grupo de comunidades, de grupos de toda Galicia, pois facemos este folleto, cada ano distinto, e presentámoslo en Santiago, ali entregamos a xente que vai pasando ao largo de unha hora e pico, e bueno, como unha actividade. E aí nese documento poñemos como signo de esperanza a realidade non se pode esconder, no sentido de que a información, a pesares de todo, vai chegando, e sabemos cantos morren, por exemplo, no Mediterráneo, e cantas persoas hai en situación de pobreza, e que existe conciencia de que a sociedade é completamente injusta. Entonces, esa conciencia e ese conocemento é un signo de esperanza. Un segundo signo de esperanza é de que a derrota política que sufreu este país nas últimas eleccións, pois temos que sacar a lección de que é imprescindible unha victoria social e cidadá. Os partidos ao mellor non nos están dando o exemplo que se necesita, a sociedade, e ao mellor incluso provocan en moitos unha desmovilización e unha indiferencia, pero hai que lograr superar esa situación e convertilo nun signo de esperanza, e lograr que esa victoria social, esa mellora da situación da xustiza social sea factible. As expectativas creadas polo 15M e por iniciativas similares, Marcha da Dignidade, Galicia non se vende, as plataformas, as asociacións, crearon expectativas de cambio de dirección en este país, de moitas realidades sociais. Os resultados foron pobres, pero queda a experiencia de que moita xente que está aí cada vez máis concienciada supere este baixón sufrido e veña unha nova ola de activismo social e de acción social. É un signo de esperanza, aínda que con esas negruras. En terceiro lugar, pois incidir un pouco no mesmo, non? De que o tempo é favorable, o tempo sempre está á nosa disposición, e por lo tanto é factible o ir concienciando e ir logrando que organizacións de todo tipo, sin descartar a ninguén, os sindicatos, os partidos, que se vaya reformulando os obxectivos e, sobre todo, que se prime moito o sentido unitario, porque a unión fai a forza. En cuarto lugar, cos movimentos sociais reforzados ou polo menos sobrevivintes, fomentar esa esperanza, fomentar esa presencia nos sitios, nas actividades, e buscar unha consolidación, sobre todo, entre as persoas novas, e pensar de que é preciso unha militancia sociopolítica para cambiar as realidades. Cas novas estruturas organizativas moito máis igualitarias e participativas, lograrase superar
o sentido máis de asistencialismo das ONGs. Temos que favorecelas, as ONGs, as ONGs tamén, non? Porque están facendo un papel. Nada é contradictorio nese sentido, sino que é complementario. Pero hai que fomentar as organizacións para que, como decía tamén Antón, logremos que os poderes públicos a todos os niveis e a sociedade toda este nesa páxina de reclamar o que é xustiza social máis alá da caridade, máis alá das axudas puntuais, a xustiza social para todos. Vanse situacións estruturais que non admiten parches ou dependencias do sistema. O asistencialismo non é a solución e, por lo tanto, xustiza social ali onde debe darse. Ben, agora, se vos parece, abrimos un coloquio por si alguén quere facer alguna pregunta, calquera intervención que desexe facer, o momento. Eu queria preguntarle a Antón, fora dos militantes sociopolíticos, que nivel de conciencia pensas que hai na xente de Vigo? Claro que está